Poio celebrará o seu San Xoán do 22 ao 27 deste mes de xuño. O Concello lanzou un completo cartel con multitude de propostas para gozar dun dos festexos con máis arraigo no municipio. Dende o Concello din que a programación busca seguir espertando orgullo entre toda a veciñanza. Nese sentido, botan man do talento local, por exemplo, contando coas orquestras asentadas na vila. Un ano máis podemos comprobar desde a nosa chegada ao goberno, pois con este programa de festas o que nos intentamos transmitir é o orgullo de ser veciños e veciñas de Poio. Que en este programa podemos ver as orquestas do noso Concello, como pode ser o caso de Ritmo Xoven, como pode ser o caso de Marbella, como pode ser o caso do Grupo Azabache. Canda elas pasarán polo municipio Satélites, Charleston, Panorama, Capitol e Cubo. Completan a parte musical as distintas agrupacións folclóricas e corais do municipio. Tamén terá moito espírito musical o pregón deste ano. O encargado de darlle lectura, Juan Mariño, director da Escola de Música de Campelo. Que entendíamos que o pregoeiro tiña que ser un veciño do noso Concello, un veciño que sentira apoio, un veciño que de alguna maneira supera transmitir a esencia do noso Concello, e creo que Juan Mariño, o director da Escola de Música de Campelo, creo que reúne todas esas condicións. Con todo, un dos momentos centrais da programación chegará o martes 23 de xuño coa tradicional sardiñada e a gran fogueira de San Xoán, este ano con novidades. Este ano incrementamos o número de kilos de sardiñas que se van a poñer, en este caso para disfrute de todos os visitantes, e tamén recordar que este ano, o 23, por primeira vez vamos a ter un espectáculo de lume cunha compañía que ven desde Barcelona para facer un espectáculo do prendido que vai a ser único, que é un espectáculo moi particular, moi singular, cunha excelencia máxima, e que invitamos a que todos os visitantes e veciños pois acerquen a seca para ese prendido da fogueira dunha forma pois tan característica e tan espectacular como vai a ser este ano. A programación rematará o venres 27 cunha gran festa infantil con escuma e animación musical.